O mundo tal e como o coñecemos corre o perigo de desaparecer. A encarnación dos nosos peores pesadelos. Todo ten data de caducidade. Sobrevive. Adáptate. E se puideramos volver atrás, alterar o seu curso, impedir que sucedese, faríamolo. Sábelo ben, estalo desexando, compa. A máquina está en marcha, non hai cousa. Reventa, libérate bailando coa orquesta. Salta, pensa, brinca, festa. Sábelo ben, estalo desexando, compa. A máquina está en marcha, non hai cousa. Reventa, libérate bailando coa orquesta. Salta, pensa, brinca, festa. Imos a saco, Me quero botella de gasolina e trapo. Vai a rebentar máis de un. Pero non vamos a ser nós os que prendamos a mecha desta fodida bomba. As cousas como son. Reventa música. O mundo se acaba, a bomba xa está fabricada e vai estourar. Espabila. Non hai tempo, pero si adrenalina. Libérate, rompe as cadeas con rebeldía. Xuntémonos, fagamos desto pura enerxía. Unha orxía de bombos, caixas, baterías, melodías, baixos, mesturas de cofacio, pulsos eléctricos que te levan polo espacio. Despacio, e logo de comezar máis deprisa. Séntate, levántate como fan na Santa Misa neste templo. Esquece os rezos do Señor. Temos un botafumeiro cheo de marihuana da mellor. Escápate desa cadea que che ten suxeito, salte da fila, bótalle peito e pa arriba. Sinta a enerxía de quen teñas ao teu lado, mira os ollos, verás que estamos conectados. Sábelo ben, estalo desexando, compa. A máquina está en marcha, non hai cousa. Reventa, libérate bailando coa orquesta. Salta, pensa, brinca, festa. Sábelo ben, estalo desexando, compa. A máquina está en marcha, non hai cousa. Reventa, libérate bailando coa orquesta. Salta, pensa, brinca, festa. Libérate, baila. A mística se esgota, te sobreexplotan. Ese punteo de guitarra me mata e me fai vivir. A cultura da loucura, do sentimento que te atrae, que te captura. Levemos os sentimentos ao límite da realidade. Levémolo. E se queres ser libre, móvete, ilusiónate por algo nesta vida. Que hoxe temos todo no espírito e mañán quen sabe o que pode pasar. Estamos a facer o que nos mola pa facerte vibrar. Vamos! Sí, pois vamos, entre todos facemos xirar esta engranaxe. Somos unha máquina da que formades parte. Sen vos, tripas de motor, para que prenda mecha necesitamos o voso calor. Vamos, intros graves outra vez. Vibra de cabeza pés, deixa na tua casa estrés. Non nos para nin o Tribunal Supremo. Só dicta sentencia o ritmo que nos movemos. Afoga as penas nunha calada de aire puro. Fai do presente o pai do teu futuro. Pensa que os problemas se fixeron para solucionalos. Se sale o sol, non hai nada demasiado malo. Nesta vida disfruta, mézclate con esta música e pírate de ruta donde queiras. Non hai fronteira establecida nin meta, só temos punto de partida. Asiña, verse Monterriña, dadevos de piñas, pero con cariño, eh. Se alguén se leva un codazo, máñase cun bo sinal de amor. Veña, conexión máxica entre toda a peña, retroalimentándonos, facéndonos vivos. Uns aos outros conseguimos que este mundo sexa menos angustioso, menos asqueroso, cuanto máis hermoso. Si que salta con noso ata que te quedes coxo. Estános contaminando constantemente cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. O espacio urbano é de todos. Estános contaminando constantemente cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. Son unha broma sen puta gracia nun muro da túa propiedade. Son unha falta de respeto ás leis da túa sociedade. Son desobediencia feita realidade. Son a verdade frente á mentira ou a mentira frente á verdade. Quen sabe? Quen sabe? Un delincuente fun dende pequeno, estou orgulloso non. Sinto arrepentimento, toche contento por ser como son. Unha cousa estrana, un chisme, como di Costa, contracorrente fun, sempre fun, dando coñazo a xente, deixando rastro como pulgarcito ou como a peste. Oh, e me repito como unha coma, son unha broma que se desgasta e lle mola, por eso así as gasta, estilo plasta, como Suso, toma, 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 toma. Cantando para outro lado co meu aroma expandindo a praga. Os meus pedos son gases da risa, ácaros como a Andrómeda. Soldados dun exército pacífico como Flying Fortress. Payasos que se rin da xente facéndose fortes. O que fan rir en calqueira curruncho podo que os encontres. As paredes son os meus soportes. A publicidade está por todos os lados, inda que ti non a busques. Por eso nós facémoslle fronte. O espacio urbano é de todos. Estános contaminando constantemente cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. O espacio urbano é de todos. Estános contaminando constantemente cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. Camiñando pola rúa semella un grande escaparate, para que digan que non afecta a sinatura dese tratado de libre mercado. Pero eu sigo indo ultramarinos de aquí ao lado. Camiñando pola rúa busco o humano do humano. Que pasa, mi hermano? E non debemos perder esa condición. Os pés na terra, nosa canción. A rúa non se vende, privatizades a terra o grande capital. Os barrios non se venden. De que dependen? Do que a clase política nunca soubo xestionar. E sabedes que non conto mentira. Ese conto mentira, que me parta un raio, que me leve o demo, que me sirva de veneno esta taza de viño. Porque cando subides ao poder, o primeiro que facedes é aumentarvos o soldo. E falades de leis cívicas, de poñer orden nas rúas. Hipócritas! Estades todos vendidos ao capital. Vendendo terra, vendendo ríos, vendendo mar, vendendo aire, vendendo a vida, vendendo a vosa alma se fai falla. Vendédesnos a nós, desaloxándonos en packs especulativos. Pon un oído, pon un corazón, non poñas a túa imposición. Baixade aquí abaixo, falade coa xente. Mentres tanto, nós construímos a nosa autonomía día a día. Desde abaixo e a esquerda que onde está o corazón. Abaixo e a esquerda de onde canto esta canción. Defendemos o que é noso, ou sexa de todos. Para todos todo, nada para vos, nada para nós. Todo para todos, todas. O espacio urbano é de todos. Estános contaminando constantemente cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. O espacio urbano é de todos. Estános contaminando constantemente cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. Prazas, rúas, parques, avenidas controladas por policías que prohíben consumir bebidas alcohólicas, metendo multas. Sí, pero polo carallo se prohíben as festas gastronómicas que monta a Xunta ou os concellos. Por exemplo, Bugallo copiou a lei cívica de Barcelona para Compostela. Xa non te podes botar unha sexta raiola despois de comer e non te botes a correr, non te vaia multar tamén. Como os skaters cando patinan libremente pola rúa. Parece que pretendemos facer que non sexa nosa, que non é túa. Os poderes da usura queren controlar a túa conducta. Nin poder, nin dormir, escupir, nin correr, nin comer, nin beber, nin manifestarte sen o consentimento do poder. Por suposto. Xa non falemos de fumar na rúa marihuana ou costo. A broma, como sabes, sáeche por case 400 pavos. Delito contra a saúde pública en de que non haxa ninguén ao teu lado en 5 quilómetros a redonda. Xa pode estar no medio do monte que non van facer a vista gorda. O que fagan seguramente sexa un submarino a túa conta. Agachados como chiquillos, fumándolle o pitillo no pasillo, detrás dunha silveira ou nunha leira dun veciño. Teño que decir que se fora madero faría o mismo, pero o conto é que parecemos parvos, retrasados. Estamos indo cara atrás como os cangrexos, alienados. Non nos enteramos, estanos tratando de parvos, aínda por riba lle sorrimos. Me cago en dias, cada vez máis controlados, cada vez menos libres. Ca excusa do terrorismo e pedofilia acabarán meténdonos cámaras de vixilancia a todos nos nosos esfínteres. A rúa non se vende. Hipócritas. Cada vez máis controlados, cada vez menos libres. Pon un oído, pon un corazón. Pon un corazón. O espacio urbano é de todos. Estános contaminando constantemente. Cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. O espacio urbano é de todos. Estanos contaminando constantemente cas súas promos. O espacio urbano é de todos. Estamos memorizando constantemente os seus logos. Sei que critica, sei que che pica. Demasiada envidia tes retida nesa lingua. Pero que soltar a facer se non reventas. Tes que falar merda se non estás contenta. Dis que din que dixeron que din que din que dis que os dios que te criu extinguíronse. Ja, ja. Cando conta contos conta sempre mal o conto. Tanto protocolo que controla teu escroto. Tu contrato, esto é un atraco, atrápame se podes. Micrometralletas se chegaron dende Ordes. Tiro pra diante como os cabalos, non miro pros lados. Fago caso omiso como na misa, piso firme, aguanta risa por non irme ou deixarme na pía do bautismo e bendecirlle. Quitas o medo que quite lo medo que quite lo medo do corpo, porque se che pide ser como ti eres se rematará jodéndoche o coco. Quitas o medo que quite lo medo que quite lo medo do corpo, porque se te mata, te jode, te reza, te come por dentro, te queda loco. Quitas o medo que quite lo medo que quite lo medo do corpo, porque se che pide ser como ti eres se rematará jodéndoche o coco. Quitas o medo que quite lo medo que quite lo medo do corpo, porque se te mata, te jode, te reza, te come por dentro, te queda loco. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que me dixas dáme igual. Porque che digo que me importa unha mierda. Pinta que te gastas, pinchos, crestas, pijos con rastas, melenas, cabezas rapadas, chorras operadas, labios tuneados para facer mamadas. Súa apariencia enche a conciencia de vergoña. Cantas bellas coruñesas aparentan ser burguesas con eses abrigos de visón de coña. Non teño cita co meu cirujano para operarme a toche, non me importa que digas que parezo un apache. Cada un é como é, cas súas diferencias. Pero todos somos os escravos das tendencias. O que dirán corroete, faiche perder o norte. A autoestima nunca foi o teu punto forte. Chega a operación bikini, baixar uns cuantos kilos, pero estou máis a gusto devorando como un quino. Sigo poñéndome fino, disfruto da vida. Fumo e bebo, excédome un huevo ca comida. Se chego antes de tempo a cita con San Pedro, que lle vou facer? Non me queixarei, un sorriso de orella a orella non mo quitará ninguén. Tanto che meten tanto que nada me importa. Que digas que esta música está morta, que nada che aporta. Nós seguimos como túzaros nas nosas trece, para que siga manténdose donde se merece. Abastécese de retales e de almas de outros tempos. Cabalgan xunto a nós nesta carreira de obstáculos. Grava, Samplea, copia, pega, mestura co que sea, saca luz a túa idea, crea. Esquiva o artista e o purista, o crítico analista nesta pista. Sona Javier Mourón con Jim Morrison. Sai da túa prisión, non peches as portas da percepción. Non peches as portas da percepción. Salvemos aquelas bandas esquecidas, fagamos que resuciten e vibren de novo as súas melodías xunto a nós. Sen atrancos, sen complexos, sen reparo, sen límite, que delimite inédito do profano. Enterra teu prexuizo é insano. A túa creatividade sentaralle mal á hora de crear. Sampléanos cando queiras, veña por nos señal. Todo o que nos digan xa sabes, danos igual. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que me dixas dáme igual. Cando mellor te sintes e sabes que non minto, e de que te arrepintes cando fas loucuras como un neno. Reviravolta pra atrás, un salto de animal. Reviravolta pra diante, e pincha carneiro. Faino, divírtete, vive a vida. E se bates coa testa nunha pedra, espabila. Quen define os parámetros do que é correcto e do que non? Nunca gostei do establecido e sigo. Non te tomes nada como algo persoal. Máxima expresión do egoísmo. Dunha persoa a outra hai un abismo. Cada ser humano é como é. Formas de ser, de ver, formas de entender, percepcións diferentes. Somos diferentes pero iguais. No peace, equal rights and justice. Todo o que che digan pra joderte, a ti que che dá igual. Eres especial como cada can, cada cadela, e iso non se pon en tela de xuizo. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que me dixas a min dáme igual. Todo o que Sabes cal é o segredo do meu éxito, Lóculus? Os xogos do circo. Exacto. Os galos, moitos galos, devorados atrozmente polos leóns. O pobo adórate, César. Sí. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Son como os chinches, teñen o monopolio do poder. Eles e os seus compinches mentras durmes han de poder. Conspiran dentro do teu colchón como unha praga, gravándose no teu subconsciente como unha daga. Teñen o control dos medios, dos mercados, dos gobernos, dos tratados, dos convenios, dos xulgados, dos conventos, dos teatros, das igrexas, das pelexas, as envexas entre estados, das cervezas que te tomas entre tragos. Son os amos do cotarro, irmán, eso é cho que hai. E os demais agachan a orelliña por si acaso hai hostias, hostias pa todo Cristo por levar a contraria, por ir en contra das súas maléficas artimañas. E as represalias poden ser de moitos tipos, pero bueno, normalmente fódente con dinerito. Poder, poder, foder, esa é a cuestión. A calquera país sen ter que dar explicacións a nadie. Todo o mundo chitón, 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 non vaya a ser que se poña o tío San Cabrón. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Están tan tolos e se autoproclaman donos de América. Parece que teñan complexo de benemérita, dando coñazos sempre ca banderita. Seguro que o goberno subvenciona Hollywood para que inclúan nas películas. Se non a costia ven tanto entusiasmo patriota. Non se pode ser tan idiota. Alteran o clima co seu proxecto HAARP, aplicando os estudios que lle roubaron a Tesla. Xogan a ser deuses, saben ben o que fan. Despois veñen as catástrofes que arrasan co planeta. Teñen o control do clima, das industrias farmacéuticas, das armas de destrucción masiva, política enerxética, a obsolescencia programada teñen a máis que chanada dende as primeiras bombillas ata o coche de alta gama. E Obama nin pincha nin corta, máis ben é mascota, outra marioneta rota como Reagan nesta historia. Yes we can, yeah, yes we can. Calquera que lles dé por culo pringará como Assange. Yes we can, podemos, yes we can. Podernos. A ver aquí quen ten huevos pa enfrentarse ao seu imperio. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Están todos os americanos moito peor que os romanos. Oxalá viviran Asterix e Obelix pra contalo. Usted aparece en su pequeña pantalla de 21 pulgadas y grita sobre América y la democracia. No existe América. No existe la democracia. Ya no vivimos en un mundo de naciones e ideologías. El mundo es un colegio de corporaciones inexorablemente dirigido por los estatutos inmutables de los negocios. El mundo es un negocio, es un negocio, es un negocio, es un negocio. Pechamos as portas aos portas, non se nos importa, guapos que saian na súa posta. Deseñada pola multinacional. A cultura da rúa non é un efecto casual. Non podemos esquecernos de onde vén o percal. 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 Se cadra ti nunca estín fas todo o posible por dar a nota. Se cadras esa verdade ao dito de que o peixe morre pola boca ou pola tocha. Pasarante como cobaya de laboratorio, concursarás, darás. Darás o salto á fama e non decidirás absolutamente nada. Serás un produto, serás unha etiqueta. Farán contigo o que lles peta. Sacarán cartos de ti como dun porco de ceba. Te controlarán, humillarán, de televisión en televisión te levarán. Farante sentir unha raíña ou un rei, súa xoia. Non te me subas na noia, que mentres os peixes gordos se van de boia, a historia se repite. Se repite. Esclavismo do século XXI aos ollos das masas. Grandes poderes controlan as vosas casas. Debo ser un gran hermano da vida, non me entero de nada. Un marciano contándoche unha crónica, isto é crónico. O que non sai nos grandes medios non existe. Menudo chiste. Os ninguéns, as ninguneadas non existen no teu show. Hey, yo. Non existe no teu show. Hey, yo. Contrólame, sométeme. Pon un microchip, pon un microchip, pon un microchip. Sociedade do control. Seguramente nunha casa. Pechados non aguantemos. Se temos cámaras no baño, menos. Xa non falemos se non hai un minibar decente. Agarramos o alcohol das feridas e facemos augardente. Puta madre! A quen hai que nominar? Seguramente aquí imos perder. A casa queimar. Escapamos e nos vamos desta casa. Joder, que mal se come aquí, García raspará na parrillada desquitarnos. Hostia! Nos persiguen os maderos, veña, pétalle fondo bugachá que hoxe non comemos. Falando de petar, petarán as putas cachas. Xa verás como escarranchas e te arrastras a trancas e barrancas, de psicólogo en psicólogo ata acabar no psiquiatra. Pensando que eres a raíña Cleopatra. Vende o teu talento, vende a túa imaxen. Os sentimentos quedaránse ao marxen. Non vas a ser ninguén no teu afán de chegar ao cumio. Vas a acabar soiño entre tanto rebufio. Eso decía teu pai, non te metas nesa merda. Pero non fixeches caso e vendeches pola fama túa e alma. Aquí nin Dios se salva, sálvese quen pueda. Éramos che poucos, se pariu a abuela. O Super Piñeiro ten un novo programa de cotilleo na galega. Os ministros van cada 2 por 3 ao circo de Ana Rosa Quintana. Isto é unha comedia. Somos todos uns payasos, é por iso que eu me retiro, eu me piro, eu paso. Repsol asasina indígenas en América e ti me contas unha historia de famosos nunha illa de Iberoamérica. Pero que me estás contando? Os bancos teñen o poder e mercantilizan a cultura e son multados artistas solo por tocar na rúa. Pero que me estás contando? Xa lles gustaría. A cultura fana as persoas libre como vento. Practícase na rúa en movimento. Que buscar artistas, marionetas, para encher maletas de pasta, para encher a parrilla de programas Sí, que para que cante alguén, alguén debe sempre estar á escoita. Mira que nós non creemos moitas cousas, pero esta menos. Que sería de nós se non porque o facemos solo para ver a pel de galiña poñérsenos a vez cinco notas. Sonemos como sonemos, a ilusión é donde está a canción e non nos medios nin nos cartos. Podedes ver das 40.000 listas comerciais xa estamos máis que fartos. Hai máis cousas neste mundo que a pasta. Por desgracia todo se basa no peso e plata. Papel e chatarra para poñer en marcha a maquinaria. A industria non funciona se non traga como unha draga perras as moedas, as alegrías dos artistas, cos royalties tamén se elevan. Inda que non estés metido un tanto por cento vai pa Sky. Busco significado xustizo, oh, pregúntalle aos da RAE. Aquí hai porcentaxe para todo Dios. Ten cuidado, non vaias acabar perdendo os dereitos do teu propio show. Haiche moito ladrón, haiche moito pirata, pero non navegan polo mar de internet, navegan polo río da Plata. Son un pasmón peatón con opinión e non teño solución como Ferreiro. Cando miro pa caixa tonta sigo me poñendo de mala hostia. Non se pode pedir máis con tanta caspa, tanta costra. Alégrome un mazo de non ter tele, aínda que non me entere de nada. Total as noticias xa están deseñadas, vendidas compradas. E de tomar polo cu, non nos vendedes a moto. Nós xa temos un Yondere como Heavy Cholo, Mailo Moncho. Ven, ven, troncho, sí, pa barrer la merda que se está producindo aquí xa temos o gama arrancando que es el hundio. Vaya de rebumbio, en Rapa Pablo Estudio. Estamos montando academia alternativa para que non saian máis juniors. Dicindo verdades como puños, poñendo así esos puntos. Facemos autoproducción, cada un os seus asuntos. Para cando mires atrás e non vexas nada máis cun pasado que reflexa a imaxe dunha vida amargada. Para cada vez que caeu auga dos teus ollos, inda que se foda todo, sempre quedarán os soños. As lágrimas son ácidas, lenzos cristais forxados na alma. A veces esvaran a modo pola cara para limparte por dentro tranquilo, non pasa nada. Non gardes a basura toda a vida, quita de enriba. Si é verdade que a verdade está na cabeza metida. Somos o que pensamos, podemos ser felices, podemos amargarnos, ben podemos reflexar a nosa historia sempre que queiramos, ata cos anos e que honramos da nosa memoria. As cousas cambian, os tempos avanzan e a balanza do progreso por desgracia que manda. Nun plato están os beneficios, noutro as amenazas. Pros e contras basculan eternamente as nosas esperanzas. Logo da morte, en certo modo, todos seguiremos vivos. A vida eterna son recordos, eterna son recordos, recordos. Pecho os ollos, comeza a miña viaxe. Nun rincón da memoria recollo unha imaxe. Anacos de vivencias, soños e experiencias, fragmentos de secuencia dunha peli con diversos personaxes. Os recordos eternos non teñen prezo. A amizade que perdura no tempo e o que aprezo e agradezo. Só pido perdón se fun causante do desprezo. Encontro a vosa man nos momentos de tropezo. O tempo avanza, en a balanza poño os pensamentos, todos aqueles bos e malos momentos, donde os sentimentos me afastaron da razón, donde os sentimentos me afastaron do rencor. Vou coller o mellor do pasado e proxectalo no futuro, mentras deambulo polo ritmo deste péndulo no que viaxo sonámbulo, donde vexo todo dende outro ángulo. Todo dá voltas e segue dando moitas máis voltas. Cada un tira polo seu lado abrindo as súas portas, pechando as súas contras, facendo as súas contas. Sai á rúa, abre os ollos, a ver o que encontras. Todo dá voltas e segue dando moitas máis voltas. Cada un tira polo seu lado abrindo as súas portas, pechando as súas contras, facendo as súas contas. Sai á rúa, abre os ollos, a ver o que encontras. Noite estrelada, hoxe parece que me cae o ceo enriba e camiño cabizbaixo cunha gran dor. E non me digas por qué, pero toda esta maxia ás veces dá medo. Esta noite imos levala ao infinito do mencer. Noite agridoce, es como a vida, dásme ou quítasme mañán, quen sabe. Tornas de min o teu antoxo, voume definindo nunha realidade que vai indo e non sempre entendo este xogo da Nintendo, pero eu camiño sobre as pedras ata chegar a onda ti. Forte ou vulnerable, cara onde tire o vento, voume definindo, voume definindo. Na tranquilidade da noite póusase a verdade que distorsiona a claridade, que cousa máis clara que a luz da serenidade embriagando a oscuridade. Aprecia o que tes de cabeza a pés sempre, vivindo e morrendo, nada é para sempre. E hai cousas que son para nunca, vivindo no fío da navalla e rompendo as reglas puiden ver. Busquei, camiñei o camiño e atopei, caín, me levantei, cabeza e agora na tranquilidade da noite miro no interior sen reloxo, só coas luces do ceo daste conta do día da presa hacia ningures. Saio á rúa e estou só, soiño nunha multitude de individuos sós, persoas que se cruzan cunha indiferencia fría, conxelada nesa mirada que desconfía, non se fía. E non me extraña nadiña, este mundo dá peniña, como siga así rematará axiña, axiña. Verás que piña, e oxalá me equivoque, oxalá non me toque, oxalá non fora tan facha aquel tipo do bigote, oxalá non me enfoque máis esa cámara, oxalá non me tope máis con quen me quere mal, e cada un ca súa. Ti mira cara a rúa, cavila na vida túa, sinta a dor do corazón da túa e alma. O corpo súa. Podes sentir na caluga o suor frío, aluga outro corazón pra non sentir o escalofrío. Sí, hoxe podes ver as dúas dimensións, dous mundos paralelos nunha noutra dirección. Confusión, extremada discusión entre eu e a razón de ser quen son. Onde estou? Son o único que está no medio, diferencia, situación. Estou tolo, estou solo, estou fodido, estou perdido neste mundo suicida masoca que se machaca a si mesmo como contra o chan unha zoca. Non vou a ser outra formiga suicida que tenta matar a raíña. Voume foder a raíña, darlle polo cu ao rei. Sei que o sei, e é o momento de ser o rei. Rei do universo, do meu microuniverso no que me manteño inmerso. Todo dá voltas e segue dando moitas máis voltas. Cada un tira polo seu lado abrindo as súas portas, pechando as súas contras, facendo as súas contas. Sai á rúa, abre os ollos, a ver o que encontras. Todo dá voltas e segue dando moitas máis voltas. Cada un tira polo seu lado abrindo as súas portas, pechando as súas contras, facendo as súas contas. Sai á rúa, abre os ollos, a ver o que encontras. Que ben. Sí, señor. Amanece, que bo día fai hoxe. Merda, xa teño que levantarme e hoxe non teño o meu coche. Oh, sol sorríeme dende o horizonte. Joder, menuda chea de garrafón que pillei onte. Pois voume levantar a almorzar, pegarme unha ducha das guapas. Doime a cabeza, doime as pernas, menuda resaca. Saio da casa e xa respiro aire puro. Hoxe non vou a currar nin de coña, que lle den por culo. Vou visitar as miñas plantas que cheiran mellor que as rosas. A miña vida cheira tanto a whisky que entre meu pai e tapas Coño, fosas. bos días, veciño, que pasa? Que tal estás? Menuda chea pillaches onte, cajo no rapaz. Veña, vende comigo, amigo, meterlle un café con gotas. Escapa da cama, desgraciado, xa te estás calzando as botas. Que ben me senta, un bo café de pota cunha pouca caña de ervas. Merda, cheguei tarde á estación e palmei o bus, que puta merda. Ta loquiño, veciño, ta loquiño. Mejiño, mejiño en España. Gracias pola caña, man. Que mala saña que tivo este tipo, que coño gaña, deixándome perdido colgado aquí na estación. E que carallo lle digo agora ao patrón? Que cabrón que me viu e se riu, deixándome con cara de cubito aquí pasando frío. Hostia, tío. Vaya cogollos máis guapos me gasto este ano. Son o puto amo, me vou facer de ouro, hermano. Tan guapa está que esta calidad se vende na rúa ata levo gramo. O igual paso e fumo toda de goloso e non llo digo a nadie. Que va, colleitas para ti, colleitas para min, 50 para extraperlo, 50 para compartir. E voume rir por non chorar, buscar moeda e chamar para avisar, buscar cabina e pensar que vou decir, que vou decir. Me cago na puta outra vez que teño que mentir. Porque hoxe estou que revento por todos lados. Fui tomar un café nun bar e lle metí 20 centavos. Traga, dous avances, premio especial, 150 euros para banca, nunca veñen mal. Busco un euro no meu peto, vou á cabina que está máis preto, meto yo polo burato, e merda, fodeuse o aparato. O vello truco do peruco que che pego pau co papeluco, non lle fai falla sacarche faca nin trabuco. Mira ti que sorte que hoxe a sorte me persigue. Colleita, traga perras e agora unha carta con remite de Amsterdam do meu primo irmán. Esto cheira que mete medo. Os cans maderos deberon estar moi ciegos porque esto leva dentro demo. Media calada xa te mata, fumata blanca. Dios bendiga os holandeses e as súas plantas. Despois de cagarme en todo, de mirar varias veces nos petos, caí na conta de que era a última moeda que non tiña un peso. O seguinte paso foi ir sacar pasta un caixeiro e vai o cabrón e trágame a tarxeta. Tocoume o premio. Hoxe non é o meu día, non oh, puta tecnoloxía mellor. Tiro pra casa outra vez e xa chamo dende alí e vi así arranco. Polo camiño botei un taqueo nun banco do parque e xusto parece un madero, vai e tríncame, me planto. Hoxe non é meu día, non oh, puta policía mellor. Cálame a boquiña, señor, acompáñeme á comisaría axiña. Máis lento que a seguridade social e que a cabeza xa de fume vou ao súper para ver se remata o meu disfrute por hoxe. Levo un día susa que non mo creo. Ponme un par de garimbas e unhos pellizcos nos huevos porque esto desafía a realidade. Saio pola porta enfrente un kiosco novo de loterías. Hostia. Se cadra todavía non rematou o meu día. Ponme un rasca e gana da rana e se gana fágome cristiano. Un sete, dous setes, esto pinta ben, hermano. Como non, señora xente, non hai mal que por ben non veña. Polo menos poderei chamar por teléfono a quen seña. Pero as cousas non son sempre como ti te imaxinas. Cheguei a Madero Hollandia e caéronme unhas piñas. Resultou que o madero se quedara ca miña firma e que me odiaba porque lle taqueara varias veces na súa finca. E eso non era nada, tiña mil fotos de outras movidas miñas arquivadas e caeme un puro que te cagas. Unha multa por danos e prexuicios, 10.000 euros. Unha recua de multas de aparcamento, 3.600. Púxenme tonto con dereito, non quedei sin suplemento. Inxurias e desacato á autoridade, 400 euros. En total, 14.000 pavos que non tiña, servicios á comunidade. Unha condena de 2 anos á sombra sen ver a claridade. Me cago en Dios, que fixen eu para merecer esto? Encima non podo chamar ao traballo para dar un pretexto. Vou quedar sen curro seguro. Outro día cheguei tarde e o xefe púxoseme todo cazurro. Merda, merda, a quen vou a chamar para que me saque desta? Merda, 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 a quen vou a chamar para que me saque desta? Outro sete. Festa. Dios querido, facede sitio na iglesia porque penso ir todos os putos domingos. Dios, existes. Encantado de conocerte. 20.000 machacas é un sinal bastante decente. Creo en ti. Esto hai que celebralo por todo alto. Avisa aos teus apóstolos, vou facer unha festa de infarto. Que veñan todos. A Virxe Mula, os Reyes Magos. Que non falte ninguén porque hoxe aquí me nombran santo. Xa estou chamando aos meus colegas para que se vayan preparando. Que pasa, nilingos, que estás tramando? ¿Sabe usted con quién está hablando? Sí, hoxe hai unha festa no ceo, trae algo bo de contrabando. Ajá, con esas me ando. ¿No le llegaba este mentecato con el desacato pintando la mona en mi balado recién blanqueado? Que aún por riba metido en el contrabando. Pero que me dis? Eres Chuckleberry, Berry, estásme puteando? Pásame anilingus, anda, que nos están esperando. Uy, a mí no me venga hablando en bilingüe, ¿oyó? Si quiere contactar con su amigo, no le queda otra que personarse personalmente aquí. Y se lo dice el cabo Ameneiro de la Guardia Civil. Mira, Meneiro non sabe donde se mete. Temos os Reyes Magos da nosa parte, un boleto cheo de billetes. Anda, diga unha cifra, marque vostede unha pauta. Canto vale a súa liberdade? Acepta un rasca e gana? Ya veo que os gusta la tangana. A ver, peludito, convence a tu amigo de que suelte la lana. Estou aquí detido, rechido, metido no caldeiro. Non me dou un triste bocadillo, rata da Meleiro. Botáronme do curro e a ver como coño fago, porque teño que pagar un puro de 14.000 pavos. Trago saliva, tou sudando como un burro, porque teño unha resaca guapa pero non un duro. E me cago en todo, nin que tivera un mal de ollo. A ver que carallo fago agora pa saír do trullo. Tranquilo, Nilingus, xa estou cerca. Dille a Meneiro que non flipe e que che vaia facendo a merenda. Que preparo os papeis, aí ches caro, pero saes desta. Aínda nos quedan 6000 pavos para irnos de festa. Pois aquí estamos, xente, no planeta Furancho, que ben facedes en sintonizarnos, escoitando as malandrosas. Hai un heavy máis local que Rapeiros dabondo e punqueiros dabondo dende a vella Compostela. Buenas. Veño pagar os 14.000 da fianza do meu colega. Me parece muy bien. Lo malo es que la fianza va con IVA, champiñón. Hombre, claro que si lo hacemos con confianza, xa excusamos o IVA, eh? A confianza dá asco a Meneiro. Toma, toma. Muy ben. Gutiérrez, abre la cancela del peludo número 2. Ah, ahora voy. Que tal o bocadillo? Aínda che quedan 6000, non? Shh, cala a boca que aínda nos vai oír. Hasta nunca, Meneiro. Hasta logo. Hasta logo. Hala, chavales, que tengáis un buen botellón. Partillo na cabeza este cabrón. Gutiérrez, ¿qué estás haciendo con el dinero? Pues nada, contarlo y meterlo en la caja, mi cabo. No, hombre, no, eso es mejor meterlo en otro sitio. A puta otra vez, mi cabo. Gutiérrez, no las llames así. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo. Zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap che contamina. Benvido a Mordor, antes de entrar, ponte a máscara, perigo. Zona canceríxena. Benvido a Mordor, antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap contamina os teus sentidos. Teño flemas atrancadas na gorxa dende fai tempo. Verdes esputos noxentos como estupas fedorentos que cheiran que tiran pa atrás. Roen algúns materiais como auga ras. Péganse como as piores como orellas nos teus oídos. Como Frodo Bolsón e o seu perico, polo vicio vendeu o anillo. Levarei ata Mordor dar unha volta queda preto en Cerceda. Pregúntalle aos machinadas en covas que o que queda. Burato como o ollo do cubosauro. Non me son cando sopla de abaixo cheira castrón. Cheira a pedo de carbón, do cabrón, do corazón da Terra Media. Chea de merda. A avoa do Rubén fai tempo corre polos non lle medran. O que medran son os casos de cáncer en orde sembra. A praga do medo na poboación e temblan empresarios e políticos, eso non interesa. Pensan, por iso non investigan as causas, nin das razóns ás peticións, ás queixas da veciñanza. Mellor vivir na ignorancia. Para que facer un estudio e investigar un foco de infección? Imagínate que é verdade, menuda conmoción. Sería ruína pra vila un problemón do copón. Mellor chitón, tes razón, mellor chitón, mellor chitón, mellor chitón, sí, mellor chitón. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Antes de entrar, ponte a máscara, perigo. Zona canceríxena. Benvido a Mordor. Antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap che contamina. Benvido a Mordor. Antes de entrar, ponte a máscara, perigo. Zona canceríxena. Benvido a Mordor. Antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap contamina os teus sentidos. Son un mutante calmente demente paranormal. Os meus dedos rematan en tackers para bombardear. Teño un filtro no nariz que me protexe dos gases. Non hai valla nin muro que me impida que pase. Teño un sistema de propulsión incorporado no traxe. Cando quero voume de viaxe. Son como unha sombra sen corpo nesta noite de corvos. Que carallo fará pola rúa a estas horas aquel corvo? O meu arte vai plasmarse, esfumarse pola rúa. Tal como veu, tal como súa, tal como creu. E esta lúa meu, en forma de arte expreso o que penso. E non me compensa económicamente, pero me compenso eu mesmo. Chegar ata o ceo que me criou e berrar. Contamino máis que Sogama, dicindo. Pequenas verdades. Son unha emisora humana denunciando realidades. Aínda que non me corto, quédome corto. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Antes de entrar, monta máscara de rigor. Zona canceríxena. Benvido a Mordor. Antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap che contamina. Benvido a Mordor. Antes de entrar, monta máscara de rigor. Zona canceríxena. Benvido a Mordor. Antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap contamina os teus sentidos. Benvido a Mordor. Antes de entrar, monta máscara de rigor. Zona canceríxena. Benvido a Mordor. Antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap che contamina. Benvido a Mordor. Antes de entrar, monta máscara de rigor. Zona canceríxena. Benvido a Mordor. Antes de entrar, tápate ben os oídos. Este rap contamina os teus sentidos. Non sempre sinto a forza para sacar o millor de min. Non sempre sinto o amor que debería. Camiño cara a autonomía, mais sei que non sempre fago o que debería. Nesta cuarta guerra mundial, destrucción da relación coa terra, destrucción das relacións nesta guerra, sometimento do humano polo humano, tiranos e oprimidas, e que non o ves? Se perden os valores, tiranos e opresores que moitas veces están dentro de nós. O mundo do revés, e que non o ves? A historia se repite ao longo e ancho do planeta. As desigualdades que derivan en exclusión, levando á marxinación a miles de individuos e colectivos da poboación. Sometidos ao control autoritario, castigo, reclusión, forman parte dunha mesma canción. Abaixo os muros da incomunicación. Porque non pode ser, non pode ser, os pobres na cadea e os corruptos no poder. Non pode ser, non pode ser, os pobres na cadea e os corruptos no poder. Tantas mortes. No ano 2006 morreron 80 personas. Que estades traficando cos seres humanos. Eu desde aquí digo, abaixo os muros da prisión. Nin FIES, nin dispersión, nin enfermos en prisión. O inferno de torturando e matando aos nosos fillos. Vamos a ver, que é o que pensan ustedes? Que é o que pensan ustedes? Que la gente conozca lo que está ocurriendo dentro de las prisiones. No nos pensemos que se rehabilita a nadie. No pensemos que aquí se reinserta a nadie. Esto es todo una mentira. E aquí ninguén di nada, e a dignidade das persoas que, O suposto benestar nos pecha a boca, a tele nos pecha a boca, nos pecha os ollos, nos elimina como individuos para ser masas do mercado. E falades de construir unha sociedade limpa con toda a suciedade desinformativa, vivindo na mentira perpetua, vivindo na mentira perpetua, sen ver máis aló, sin percibir as outras realidades, as outras realidades, as outras realidades. Eu son un neno grande, con pelos no peito. Non quería medrar, mais non puiden parar o tempo. Foi a destempo, vou no meu tempo de loucos. Coñezo a uns poucos, imos vos contar uns contos. Había un rapaz na miña escola que el non era normal. Supostamente o chaval non era normal. Algúns mestres pensaban que era medio retrasado mental, que non era ben de todo ou que lle faltaba un bran. E vos diredes, por qué? Por qué? Por qué? El creía ser Superman, He-Man, Spiderman. Non atendía nas clases, cría ter superpoderes, quería ser un ser superior ao resto dos seres. El non era normal, levaban razón os mestres, mais non era subnormal, pero non se decataban de que este neno tiña un problema de dislexia. E pouco a pouco folle collendo alerxia de lectura, escritura, literatura, cultura. E sempre ía retrasado nas clases e a amargura invadía a súa alma como outra asignatura. A discriminación por ser distinto arredaba o da cordura. Aínda que non sabía ler dos cómics era un apaixonado. Miraba atentamente os debuxos imaxinando os diálogos. Ca súa forza sobrehumana podía levantar tanques, ca súa mirada láser fulminaba os seus contrincantes. El non era capaz a ler un texto de seguido, desordeaba as palabras e as letras do seu contido. El sempre andaba distraído, sempre andaba distraído, el sempre andaba distraído, sempre andaba distraído. Todos os nenos da súa clase considerábano parvo, agás unha nena chamada Clara que nunca estivo de acordo. Era a súa veciña de toda a vida, sempre ían xuntos á escola. Ela entendía o que lle ocorría, a ela chamábanlle a tola. En vez de ocuparse do neno, o colexio optou polo máis doado. Deixou que cateara todo, quedou un ano atrasado. Clara non sabía que facer, non quería deixalo correr. Escacháballe o corazón ter que separarse del. Que ia facer meu probe, que ia facer sen ela? Ela era quen lle explicaba que poñía na pizarra aquela. Os anos seguintes foron máis do mesmo, suspenso tras suspenso pra acabar separado do resto. En realidad o colexio non facía nada por estes rapaces, metíanos aparte nunha clase máis ben pa que non molestasen. Cando cumpriu a idade legal pra deixar a escola, seus pais en vez de apoialo animárono a traballar fora. Vaite neno, vaite, veña, jana os teus cartiños, se non vales pa estudiar a traballar que xa es grandiño. Comezou currando na gasofera tan só con 12 anos e botou aquí ata os 16 currado como un condenado. Da gasolina a ferralla foi o salto de escalafón, explotado xunto a sin papeles, víctimas da migración. Ao fin ao cabo pasou a xuventude currando como un escravo en curros de merda que odiaba cun salario moi precario. Aficionouse ao alcohol, ás putis e á mandanga, imposible que ao final de mes puidesen cadrar as contas. Unha cousa leva a outra e agora xa vén a farla. Bota contas e apóstate canto tardarán en cagala. Pois nada, a vida só son dous días, era o que sempre repetía Matías cando estaba en Cíes. E non te fíes das apariencias, dicía Matías, dicía por experiencia. E nunca foi ás pasantías. Somos o coro dos nenos distintos, facemos cousas que non teñen sentido, buscamos sempre o noso propio destino, non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Somos o coro dos nenos distintos, facemos cousas que non teñen sentido, buscamos sempre o noso propio destino, non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Pois el chamábase Miguel, era un portento co coeficiente intelectual máis alto do centro. Na clase chamábanlle o chapas, o das gafas cu de vaso, chaval que achantaba das rapazas, facía malos exercicios na pizarra posta para non destacar demasiado, camiñaba pola sombra, pobre neno. Sempre quedaba solo no recreo no seu mundo. Sentía que se atopaba no lugar equivocado. Cada segundo era novo momento, atrapado nesa sensación de sentirse estrano. Na casa os pais pouco menos. Tiña dous irmáns máis maiores e un pequeno. Inda que el era sin ningunha dúbida o crack da súa familia, nunca lle deron a atención axeitada que merecía. Refuxiábase nos libros, creaba a súa propia fantasía. Entre palabras, historias, conceptos, vin pasar os días. En Mesopotamia, picou os beizos dos inicios. En lingua antiga regateou en mil mercados fenicios. En Exito rendiu culto ao sol, só comparable cos coñecementos mayas antes do avance español. Sufriu metamorfose de Kafka, matou a Cristo con Nietzsche, fixo revolución con Marx, convidou whisky a Bukowski. Stephen Hawking levou a historia do seu tempo cara a física. En obsesión, converteu a súa ilusión. Non pode estar sen descifrar latir un corazón. Vai Miguel camiñando pola universidade, é catedrático de física cuántica, pero en realidade a introspección sempre foi a mellor das súas cualidades. Os seus alumnos apenas se enteraban de nada. Subía tanto nivel que alí ninguén aprobaba. Entraba como en trance cando daba as súas clases. Algunha vez en arameo deu as preguntas do exame. Os alumnos queixaron, os mestres pasaban del. O rector acabou enterándose. E que pasou con Miguel? Foi expedientado, expulsado por comportamento incorrecto durante un par de meses. Pero el non podía soportar unha soa mancha no expediente. Ao cabo dun tempo volveu, pero non volveu, porque caeu preso das paranoias que o merendaban por dentro. Bastaron centos de firmas para expulsalo do centro. Que fará Miguel sen exercer a súa docencia? Pouco a pouco as neuronas perderon a esencia. Dun fío fino penduraba a súa consciencia. Conxo, hoxe en día é a súa residencia. Somos o coro dos nenos distintos. Facemos cousas que non teñen sentido. Buscamos sempre o noso propio destino. Non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Somos o coro dos nenos distintos. Facemos cousas que non teñen sentido. Buscamos sempre o noso propio destino. Non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Nunha aldea había unha nena pequena, porque non pasaba de 15 anos, pero pesaba máis que as penas. A pobre rapaza choraba cando se pesaba na farmacia. Almudena, non chores, nena. Tiña problemas na cabeza por culpa do corpo, non se vía guapa. E os nenos do instituto chamábanlle bou. Non tiña amigas cas que xogar no recreo. Sempre se sentía o patiño feo. Educación física non era unha asignatura pa Almudena, era unha tortura, unha condena. Ela non era capaz de facer o pino, nin a de tres, nin sequera aguantando a polos pés. Suspendía, seu profesor non lle exixía menos que os outros nenos. Claro, co seu corpo non podía. Almudena paga as penas con pasteles de crema. Xa máis dunha vez intentou cortar as venas. Desesperada, se cadra enferma. A liña que separa o complexo da enfermidade é moi estreita, como as cadeiras que ela desexa. Co paso dos anos aumentan. Deixou os estudios a medias, traballa en ocasións para unha empresa de limpeza. Iniciou mil dietas sen acadar resultados. Pois o metabolismo é un proceso complicado e non hai regla dourada. Non existen os milagros. Operarse conleva un bo desembolso de cartos. Non ves que case non ten ganas de facer nada? Encerrada na casa debaixo das mantas pasa o tempo. Ela síntese rexeitada da sociedade da que forma parte, cree que non encaixa en realidade. O estereotipo de beleza é inalcanzable. As ilusións que nela proxectan alentan a súa infelicidade. Que si revistas, modelos, actrices, castelos, fadas, princesas felices, famosas lucindo figura, Barbie rosas de fina cintura, series de pijas na universidade, reality shows sobre obesidade, praias, bikinis que ensinan o ombligo, promesas eternas incumplidos. O canon de beleza é un cañón na súa cabeza e alma deixou o seu corpo espido. Aquí descansa Almudena nova e sen descendencia. Foi o espello maior inimigo da súa infancia. Xunto á malicia dos nenos dende a súa inconsciencia. Nela atoparon defectos que detonaron a desgracia. Somos o coro dos nenos distintos. Facemos cousas que non teñen sentido. Buscamos sempre o noso propio destino. Non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Somos o coro dos nenos distintos. Facemos cousas que non teñen sentido. Buscamos sempre o noso propio destino. Non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Somos o coro dos nenos distintos. Facemos cousas que non teñen sentido. Buscamos sempre o noso propio destino. Non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Somos o coro dos nenos distintos. Facemos cousas que non teñen sentido. Buscamos sempre o noso propio destino. Non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. Somos o coro dos nenos distintos. Facemos cousas que non teñen sentido. Buscamos sempre o noso propio destino. Non temos medo que digan de nós por non ser como a xente. mundo se acaba e a bomba xa está fabricada. E vai espourar, espabila. Non hai tempo, pero si adrenalina. Libérate, rompe as cadeas con rebeldía. Xuntémonos, fagamos desto pura enerxía. Unha orxía de bombos, caixas, baterías, melodías, baixos. Mestúrate co espacio, impulsos eléctricos que te levan polo espacio. Despacio, logo de comezar máis deprisa. Séntate, levántate como fan na Santa Misa neste templo. Esquece os rezos do Señor. Nós temos un botafumeiro cheo de marihuana da mellor. Tolea! Escápate da cadea que che ten suxeito, salte da fila, botalle peito e pa arriba. Sinta a enerxía de quen teñas ao teu lado, mira os ollos, verás que estamos conectados. Sábelo ben, estalo desexando. Estopa, a máquina está en marcha non a couba. Reventa, libérate bailando coa orquesta. Salta, pensa, brinca, salta, berra. Sábelo ben, estalo desexando. Estopa, a máquina está en marcha non a couba. Reventa, libérate bailando coa orquesta. Salta, pensa, brinca, festa. Libérate, baila, a mística se esgota, te sobreexplota. Ese punteo de guitarra me mata e me fai vivir. A cultura da loucura, do sentimento que te atrae, que te captura. Levemos os sentimentos ao límite da realidade. Levémolo. E se queres ser libre, móvete, ilusiónate por algo nesta vida. Que hoxe temos todo no espírito e mañán quen sabe o que pode pasar. Estamos a facer o que nos mola pra facerte vibrar. ¡Vamos! Pois vamos, entre todos facemos xirar esta engranaxe. Somos unha máquina da que formades parte. Sen vos gripa este motor, para que prenda mecha necesitamos o voso calor. Vamos! Sinta os graves outra vez, vibra de cabeza a pés, deixa na tua casa os tres. Non nos para nin o Tribunal Supremo. Dicta sentencia o ritmo que nos movemos. Afoga as penas nunha calada de aire puro. Fai do presente o pai do teu futuro. Pensa que os problemas se fixeron para solucionalos. Se sale o sol, non hai nada demasiado malo. Nesta vida disfruta, mézclate con esta música e pírate de ruta donde queiras ir. Non hai fronteira establecida nin meta, só temos punto de partida. Axiña, Caixa Monterriña, dádevos de piñas, pero con cariño se alguén se leva un codazo, maña cun bon sinal de amor. Veña, conexión máxica entre toda a peña, retroalimentándonos, facéndonos vibrar os uns aos outros, conseguimos que este mundo sexa menos angustioso, menos asqueroso, moito máis fermoso. Así que salta connosco ata que te quedes coxo. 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 Salta connosco ata.